A final da Copa Galicia EVA de básquet xogarase en Chantada, como xa saben. Será este sábado ás 7 da tarde no pabillón municipal e a veciñanza estará unha vez máis co seu equipo, quen recibirá para esta cita de gala o Santo Domingo Betanzos. O Concello, o Clube e a Federación Galega de Baloncesto fixeron hoxe unha presentación na Casa da Cultura para celebrar o evento. O CB quere volver facerse con este título tal e como fixera a primeira vez que se disputara co formato actual, no ano 2009 e ante o Marín. Ten muchísimo mérito que nun concello como de Chantada, bueno, pues un 8.000 e pico habitantes e que tenemos un equipo na Liga EVA, gracias sobre todo ao esforzo humano destas dúas persoas que están aquí e outras poucas, outras 4 ou 5 tamén que están continuamente traballando arreo con eles, e despois tamén no sentido económico, pois hai que dicilo todo tamén nestes intres, pois tanto o Concello de Chantada como a Diputación e despois os outros patrocinadores que hai, bueno, pois a menor escala, pero con pouco diñeiro están facendo unha labor encomiable. Felicitar tamén ao meu compañeiro de deportes pola labor que está facendo conjuntamente coa directiva do CB Chantada, e que, bueno, pois, a nós teñenos aí da man, na medida do posible vamos estarlos apoiando continuamente, e nós o que queremos é que o deporte de Chantada pois, triunfe ali en calquer actividade ou calquer especialidade que se desarrolle ao longo de Galicia. A Marea Vermella encherá o pabillón. A entrada ten un custe de 5 euros desta volta e os socios que vayan chegando antes terán unha camisola vermella cedida polo patrocinador principal, Ucoga. O aforo pode superar con moito as 600 persoas coa habilitación de algúns postos a maiores da grada. A través de internet poderase seguir o encontro na canle de YouTube da Federación Galega Fegaba TV. No acto de presentación da gran final estivo María Varela como representante da Fegaba, o concelleiro de Deportes Diego Otero e o vicepresidente e director deportivo Chicho Montenegro xunto ao rexedor local e o presidente do Clube de Baloncesto Chantada. E agora procuraremos darlle ao pobo para o segundo título, pero de todas formas o máis importante é que estamos aquí e que contamos con toda a xente de Chantada que encha o pabellón e que nos apoie, porque isto lógicamente ten un coste, pero estamos confiados plenamente en que vai acudir en masa a isto e que vamos a ir, pois, polo menos a intentalo xa desde o minuto 1. E agradecer unha vez máis que sí que é verdad, aparte dos nosos colaboradores todos, Ucoga Seguros que empezou con nós despois de pasar uns anos pois moi malos económicamente ao borde de pois, ter que casi deixalo e volver a retomar, e sobre todo o Concello e a Diputación que pois nos botan unha mão ano tras ano, e entón pois ter un equipo que dicía efectivamente Manolo, un equipo desta índole aquí en un pobo de 8.000 habitantes, pois é verdadeiramente moi de agradecer, parece incrível, pero así é. Repito unha vez máis, gracias a todos, quero recordar unha vez máis o do Ucoga, porque para nós foi unha inyección que nos volveu a poñer outra vez na órbita desto. A nós, pola nosa parte, pois non só Chicho e eu, moitísima xente que está detrás axudándonos, agradecerlle unha vez máis.